levantáronos todos e fixaron aquela fosa común que está ali no cementerio, que é a pedra grande que hai ali e tal, e ten un texto por arriba, algo así como en homenaje a todos os muertos en la guerra civil, non? É unha cruz, non? E eso apártome, que este é outro do que estaba falando. Este era de Bilbao, tamén lo estuve buscando, dirigindo, mira e tal, vivo aí o home, o abuelo, e despois díxome, que disgusto lle ves, que disgusto lle ves, que abandono, como tienen aquella gente. Y además mi abuelo en una fosa común, y debajo de una cruz, y con un texto que dice a los muertos en la guerra civil. E o home tomaba, eu falaba por teléfono, tomando pulo, ¿no? Mi abuelo no murió en ninguna guerra, anduvo de cárcel en cárcel, como a mayoría. Entonces, claro, o Partido Socialista, tanta insensibilidad, hasta chegou a iso. Si vas aí, sabes o que hai aí, porque estaba todo documentado, porque está. Coño, trate de buscar as familias, joder. E non metas aí nun caixón a todos, como as familias seguramente queren levalos. Bueno, esta muller de Barcelona, bueno, damos datos, bueno, pois sí, mira, está enterrada aquí. Eu cando é así, o que acostumbro a facer, pidolle o enderezo postal, vou ao xuzgado, pido ata de función, meto yo nun sobre e mando yo, por lo menos que teñan algo, non? Entón a muller, pois daba non sei cantos agradecimentos. Entón eu dixenlle se non lle interesaría ter a causa. Que causa? Mira, o ser fusilado hai unha causa. Mataban de dúas formas. En Galicia, por exemplo, cerca de 6.000, pero 4.500 foron paseados. Era moito máis rápido. Porque o outro, pues, había que darlle un certo ceremonial, non? Entón, hai unha causa. Bueno, pois sí, claro que me interesaría. Eu teño sacado xa as causas ali de Ferrol, o nombre da persona coa que tiña que falar, o número de teléfono, e despois o proceso un pouco a que tiña que seguir. Seguiu, se miraba que a persona era unha persona moi disposta, moi solta, porque a veces topaste con personas que non son capaces, que se mira, que non saben, que non teñen hábito de moverse na vida, non? A persona mirábase que sí, que se movía moi ben na vida. E bueno, pois, corrió e tal, chamou, me dixeme, sí, pois ya me dijeron que tal e tal, me lo enviaban, o sea, que se fixeron máis simple o procedimento. E despois mandoume ela a causa, non? Entonces decía un día, cuando recibí sus letras y tal, reventé a llorar como una niña, y tengo 61 años. Porque además, ahora nos damos cuenta que lo que mi padre nos decía era cierto y nosotros no lo creíamos. Resulta que dice, murió hace 7 años y fue una tortura para él los últimos meses por no saber dónde estaba enterrado su padre. Pero claro, ela dice, no, es que yo soy Álvarez, o abuelo era Espiga, e o pai era fillo de, unha cousa rara. Entón, cando se topan xa na causa tal, con que o home, a nai, a abuela, nunca lle contara nada, pero o pai, antes de morrer, dicíalle que el que era neto daquel home, porque a nai recibira unha carta que rompera, porque a nai era ilegítima, o sea, aquel paisano estaba casado, tiña unha familia, en esta moza tiña 2 fillos, e deulle o apellido, reconoceunos, pero a muller esta Comedo marchou para Barcelona, pois que xa cambiou o nombre, pois o nombre dela, como un fillo solteiro. Entonces, ahora, xa contataron as dúas familias. E o que queren vir aquí a San Simón o día, bueno, cando fagamos todos os anos o domingo máis cercano ao 18 de xullo, pois faixe a concentración en San Simón, non? Entón queren vir a San Simón, queren vir ao Castro, queren mirar onde estuvo enterrado o abuelo e tal. E despois entonces insistiron no Concello e dixeronlle que estaba no osario e que non se podía quitar. Porque cando estes dicen, no, el odio, solamente yo oín falar a palabra de odio a xente do Partido Popular. Solamente. Odio. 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 Sí, tienen odio e tal.
O único que dicen é, no, pues quería el abuelo y tal, ah, pues entonces, cuando dices, no, mira, sí, está en tal sitio, ah, entonces lo sacamos de ahí y lo juntamos las cenizas con las de la abuela, y dices, no, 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 no puedes. ¿Cómo no? Hay gente que reacciona, ¿cómo no voy a poder? No, mira, es que está de esta forma y tal. Encima de él hay muchísimos, ya estarán seguramente los huesos, pues, bueno, tienes que darle un pouco unha explicación, ¿no? Pero bueno, pois esta familia, despois xa con todo eso, díxome, estos sinvergüenzas, vamos a poner una carta al director en El País y en La Vanguardia. Mandan la carta. Telmo Comesaña dice, no, mira, la asociación Viguesa por el Moritorio 36. Y dice, bueno, sí, pero y Telmo Comesaña también, porque fue la persona con la que tratamos. Bueno, pues vale, por lo menos que se entere que a xente hoxe sigue buscando. No mes de agosto soname o teléfono e colle a muller, mira para ti e tal, un día mañán. Un individuo que dice que vive en Madrid, iban a vir a Vigo porque acostumbran a vir por Vigo, pero o avó da muller pois tamén non saben exactamente del, se morreu, ven aquí, lle dicen que en San Simón, e bueno, dame datos. E o libro este de Amoedo, que é un tesouro, tamén trae a base de datos, dentro de media hora, bueno, de media hora, un paisano de un pueblo de Cáceres, no, sí, de Extremadura, de Badajoz, 69 anos, xornaleiro, posiblemente analfabeto, e morre no ano 42 en San Simón. Como morreu ese home? Como se podía ter esa xente nesas condicións aí? Pois estaba, claro, aquí, eses eran dos irrecuperables, e a tomar o saco. Non hai posible recuperación, o morres ou matas, entonces nun sitio destes, pois se va morrendo, listo. O en San Cristóbal, ou cosas destas, non? Este texto é moi importante. Claro, entonces, onde está enterrado? Mira, está enterrado en Lavadores, en el cementerio de Lavadores. Ah, pues entonces nos vamos a ir por Vigo y tal, ¿no? Mira, pero no sé por dónde ir. Bueno, mira, cuando llegues a la autopista, al peaje, pues me llamas y tal. Ya. Mira, ahora cuando llegues aquí y tal, encuentras un cruce, coges dirección Tui. Y luego vas a encontrar una dirección Cabral, pues allí sales a la derecha y cuando salgas, pues preguntas allí. Y allí me llamas. Ya, fulano chaval. Bueno, pues ya estoy aquí, sí, estoy aquí en el cementerio. Bueno, pues habla ahí con los funcionarios, porque claro, xa polo hábito que teño xa me jode moito dicirle, no, es que está en el osario, no? É mellor que yo diga o fulano que está ali. Bueno, pues sí, y tal, despois volvo a chamar, me dice, el funcionario me pide en qué día fue, más o menos. Digo, bueno, un momento, mira, foi tal día, creo que era foro desta 6 de marzo, unha cousa así, do 42. Ah, sí, vale. Bueno, despois o outro dixolle que non se podían sacar, e que eran, claro, estaba ali con todos os osos e tal, e que xa era imposible. Pero entón ele chamoume e díxome, sí, que bárbaro, diceme por teléfono, que bárbaro, ese día entraron 15. Claro, entraron 15, 10... Así. Que sabes de Eugenio Arbones? De Eugenio Arbones foi un médico tocólogo que estuvera en Alemania, porque daquela os médicos íbanse a formar a Alemania. Os médicos eran non médicos, pero son outros médicos, ¿no? E según a neta, Eugenia Malde, isto que lle comentaba a nai, que el, cando viu alá, viña moi preocupado de como se estaban facendo as cousas en Alemania. Claro, o tema de Alemania da raza pura e tal, pois xa se estaba tomando de moitos anos atrás, non? Hai un libro, non recordo agora de quen é, que fala das expedicións que xa facía Polonia de xudeos para Alemania. Presidía no país Polonia un cura, quero recordar que chamado Thor ou así. O sea que aquilo daquela, pois tal, pero este home médico,
pois aquilo xa o impresionou. E aquí, bueno, pois a acusación deste home parece ser que foi por atender aos feridos da Porta do Sol. Os feridos que foron ao hospital e tal, pois non se, non se tiñan que morrer, non eran para curar, non? Entonces, despois quen se fixo co coche, con todo del, foi Lombardero, aquel outro médico que leu unha fama tremenda, doutor Lombardero. Lombardero foi o que... Porque claro, despois en todo isto, as delacións, non? Despois das depuracións, as delacións, porque nese libro de Lucio explica moi ben as delacións. Houve unha lei para as delacións que era, vamos a ver, sí, no es buen español aquel que no denuncia al mal español. Entonces, hai que denunciar, joder, pero foi tal a cantidad de denuncias que tuveron que frenar, porque non daban abasto. Entonces, que pasaba coas denuncias? Que saliu dai o máis baixo do ser humano. Joder, aquel carpinteiro, carallo, pois nada, carpintería miña. Aquel que, coño, no consello, tal. Ademais, como denuncio, xa teño o título. Eso foi así, hasta tal punto de que tuveron que frenar un pouco porque era demasiado. Comprar ese libro que de Xerais, que é unha... Fíjate, hasta topei nese libro unha cousa. Había un paisano de Alcabre que tiña, creo que 18 ou 19 anos, fora daquelas que estaban ali con o pai naquele grupo e tal, pero ele escapouse, escaqueouse. E a nai, pastora, foi a única muller que din que lle plantou cara ao cura, e ao pasar por ele, dicía, corvo, poño a parir, non? O rapaz escapou. Bueno, despois, nese libro topo yo que lle fan o xuiz de sumario en Zaragoza. Quen sabe o individuo que cantidad de voltas deu para chegar a Zaragoza, ali o prenden e fanlle un xuicio sumario. Non o condenan a morte, condenan non sei cantos anos de prisión, despois eu recordo eu aquí, e despois marchou para Cuba, despois vivo de Cuba, unha vida da Marte azarosa o paisano. Pero o caso de Arbones, con Arbones foi outro médico, que non lembro o nome, e foi porque iba a pasar